Este conto titúlase Asterix e os loureiros de César. A mí me gusta porque es de muchas aventuras e además en esta coronan a César. O meu conto é Ota quere voar e me gusta porque o primeiro que quere hacer al nacer é voar. O meu conto favorito é Carabuña. Gústame porque pensa que primeiro é Carabuñas e despois descubre que se chama Caramuxo. O meu conto favorito é a mellor sopa do mundo porque fan moitos amigos e é moi divertido. Este conto gústame moito porque é moi gracioso e divertido e al final todo sae ben. Este é o meu conto preferido, chámase Feliz Feroz do lobiño riquiño. Va sobre un lobiño que é bo e o seu tío intenta que sea mau.